Os dous Racings ofreceron un encontro parello, con oportunidades alternas e decidido nunha acción polémica. O Racing de Ferrol tivo a súa primeira ocasión neste disparo de Pérez, que rexitou José Ángel aos 10 minutos. 3 despois, un fallo defensivo visitante estivo a piques de aproveitar Félix, que disparou cruzado. A mellor ocasión dos de Aira chegou dende as botas de Carlos. O seu bo disparo segue unha gran intervención de José Ángel, minuto 26. Os últimos instantes do primeiro tempo foron do Vilalbés, que tivo ocasións como esta, na que Paco evita o gol ante Dani. Tras o intermedio, o ritmo do encontro baixou e parecían os locais os máis enchufados. Nesta oportunidade, aos 20 minutos, non están certeiros nin López primeiro nin Vicente despois. Foi o anticipo da acción decisiva, na que o árbitro Jiménez Alberte sinala a man e o correspondente penalti de Roberto Prieto. A acción supuxo ademais o segundo cartón amarelo pro defensa lucense. Foi un penalti moi riguroso que leva sendo a tónica de todo o ano así. Cando hai algunha dúda ou algún pois foi así protagonista o árbitro ao final, sin haber ninguna patada, pero bueno, non seguir, porque se empezamos a pensar neso non vamos a ningún lado. Non sei se man ou non desde a miña posición, pero bueno, marca o partido e eu creo que sobre todo excesivo castigo botar un xogador así. Pero bueno, está así o reglamento e que acatalo. Eber, con seguridade, marcou o gol que encamiñaba o triunfo ferrolán aos 26 minutos do segundo tempo. Estaba claro que el que se pusiera por delante tenía mucho camino andado. Por suerte para nosotros hemos sido nosotros y a partir de ahí, ya te digo, el partido es abierto con las expulsiones, el Villalbés con el resultado en contra y jugando en casa pues ha dejado más espacios y nosotros los hemos aprovechado. E que o tanto puxo nervioso o Villalbés. Foron expulsados López por esta acción e o gardameta suplente Ivo. Os de Aira aproveitaron a superioridade para sentenzar. Camate está atento ante unha indecisión da defensa e porteiro locais. O marfileño sorprende e marca. O 2-0 castigaba o Villalbés e dáballe 3 puntos vitais ao Racing de Ferrol.